Máquina automática de selado de latas de papel de alta velocidade. Toda a máquina ten unha tapa de acrílico azul transparente, protección múltiple, máis fermosa e segura. A velocidade de selado pode alcanzar ata 50 latas por minuto, alta eficiencia de produción. O servocontrol de toda a máquina fai que o equipo funcione máis seguro, máis estable e máis intelixente. Complétanse un total de 4 rolos de costura ao mesmo tempo para garantir un alto rendemento de selado. Aplicable a latas de lata, latas de aluminio, latas de plástico e latas de papel, é o equipo de envasado ideal para alimentos e industria.